Saúdos e moi boas noites, señoras e señores. Citámonos con todos vostedes unha volta máis na Televisión de Galicia para estar a carón dun deportista galego, para estar a carón esta volta do Ourensán Simón González desde o pabillón lisboeta do Clube Atlético do Campo de Ourique, no que se vai a disputar dentro de uns momentos o título mundial dos pesos medio pesados, semipesados de full contact. Un combate no que o galego o Ourensán Simón González vai a poñer en xogo o seu título de campeón mundial fronte ao portugués e actual campeón de Europa Paulo Nogueira. Sonan xa os acordes do himno español na honra do púxil galego Simón González. No medio dos aplausos do público que en bo número se deron citas neste pabillón do Caco do Atlético do Campo de Ourique para apoiar mayoritariamente o púxil portugués a Paulo Nogueira. Non en balde está na súa casa, pero tamén hai aficionados galegos, mayoritariamente ourensáns, como é de supoñer, que acompañan nesta posta en xogo do seu título mundial a Simón González. Campeonato mundial, lembramos, repetimos, de full contact, categoría dos semipesados, na que o galego Simón González representa a unha fonda tradición galega de loitadores de full contact, representados en outros tempos, entre outros, por exemplo, polo home que en moitas ocasións van vostedes a ter a oportunidade de ver a carón de Simón González esta noite, o tamén ourensán, actual entrenador de Simón González, Carlos Conde. Un home que durante moito tempo, durante muitísimo tempo, estivo levando case en exclusiva, case individualmente, o peso, soportando exclusivamente, e non exageramos, o peso do full contact galego. Seguen os actos protocolarios aquí neste pabillón lisboeta. O combate presúmese especialmente duro, especialmente forte, desde que teñen en imaxe o púxil portugués, un home de 26 anos que ten unha báscula 81 kilos para este combate, 82, un kilo máis Simón González. O portugués ten 26 anos por 34 de Simón González, o que neste caso presumimos vai xogar a prol do púxil galego, do púxil ourensán, pola maior veteranía, fundamentalmente, o seu maior número de combates en categoría profesional e con cousas importantes en xogo. O portugués é natural de Coimbra, pero é un boxeador, é un púxil criado fundamentalmente o aveiro da tradición puxilística lisboeta. En Portugal existen dous focos fundamentais de práctica boxística e de artes marciais ou de deportes parellos, o boxeo tipo full contact, kickboxing, que son Porto e Lisboa clarísimamente, aínda que tamén a tradición universitaria en Coimbra deu algún bo deportista en estas especialidades deportivas. As últimas recomendacións arbitrais, aí teñen a Simón González vestindo pantalón branco, pantalón negro, para que se ubiquen o portugués Paulo Nogueira. Comeza o combate, estamos no primeiro asalto. As primeiras patadas laterais na toma de contacto por parte de Simón González. Un pinisco máis alto que
Paulo Nogueira. Non semella excesivamente importante esa diferencia de altura, pero sí insistimos, repetimos, será importante a veteranía, a experiencia sobre todo en importantes citas internacionais como esta para Simón González. O portugués tomando agora a iniciativa, manténdose na garda e colocando a distancia por medio de patadas, especialmente de esquerda. Busca Paulo Nogueira cortar o aire de González. A altura da cintura. Está traballando agora moi de arriba Simón González, tentando de penetrar pola garda pechada de Paulo Nogueira. O combate fundamentalmente no centro da lona. Deféndese ben agora aí nesa complicada situación na que colocou Paulo Nogueira a Simón González, levando as cordas. Este Carlos Conde, nervioso no curruncho, dando incansable instruccións a Simón González, o seu pupilo e actual campeón mundial dos semipesados. Rematou o primeiro asalto, un asalto que non se pode calificar para nada de tanteo, porque houbo xa un par de voz e contronazos entre os dos boxeadores, entrando no corpo a corpo, e fundamentalmente esa entrada de Paulo Nogueira, esa arremetida que levou a Simón González ás cordas. Aí o temos, como se desfai desa situación Simón González, primeiro sacando a súa perna, tentando de manter apartado, afastado a Paulo Nogueira, e logo pechando a garda. Hemos repetido desde outra toma esa situación, defendeuse moi ben aí Simón González, arremeteu con valentía o portugués. Lembramos que ele é o aspirante e, polo tanto, será el quen teña que poñer, evidentemente, máis carne no asador, que teña que poñer máis risco nas súas accións, porque necesita puntuar. Unha puntuación que vai recaer en caso de que se chegue ao límite dos 12 asaltos os que está previsto o combate, na decisión de 3 xuíces, un cubano, un español e un portugués, que teñen a responsabilidade decisoria neste campeonato do mundo que xa está no seu segundo asalto. Patada lateral de Paulo Nogueira, Magué Shigeri. Corpo a corpo, hai un clinch que separa rápidamente o referee. Decreta box. Empeza a utilizar de novo as súas pernas Simón González. Atención porque toma iniciativa Nogueira. Ten nas cordas a Simón González. Está pasando un momento difícil Simón González. O combate, tal e como se prevía, vai a ser durísimo para o actual campeón. O aspirante está no seu propio sitio, está na súa propia cidade, está co seu público, ten ganas de vestirse o cinto de campeón mundial e non vai a forrar en esforzos. Está combinando moi ben Nogueira o seu traballo de medio corpo para arriba coa mobilidade de pernas. De momento sen contundencia porque na esquiva funciona perfectamente Simón González. Un Simón González que disputou o seu primeiro combate profesional en 1986. O portugués, pola súa parte, fixo no 92, no ano olímpico español. Un dato que refrenda esa veteranía da que lles falábamos ao principio do combate e que a vos seguro vai a ser un condicionante a prol do Púxil Ourensán. Non está de acordo Simón González nesa chamada de atención que facía Nogueira.
por o seu último golpe de patada. Mentre escoitamos a João Freitas dando instruccións ao seu pupilo e vemos repetido algún dos mellores momentos deste segundo asalto. Sacou perfecto a súa dereita aí Paulo Nogueira, pero recúa sen demasiados problemas e sin notarse especialmente tocado Simón González. Un segundo asalto que a teor do que estamos vendo nestes replays, nestas repeticións, se decanta claramente, na nosa opinión, a prol de Paulo Nogueira. De aí probablemente tamén eses berros de apoio para o púxil portugués. Comezou xa o terceiro round, terceiro asalto. Lembramos, o combate está previsto un total de 12. Sae arrebatado Paulo Nogueira. O portugués semella ter ganas de rematar esta faena pola vía rápida. Excelente ese muiño de Paulo Nogueira. A patada de reviravolta máis espectacular que efectiva. Pero en calquera caso son dese tipo de cousas que enardecen o público, sobre todo cando o público é mayoritariamente dun, non? Como neste caso, lembramos, o combate estáse disputando no pabillón lisboeta do Clube Atlético do Campo de Ourique. A Televisión de Galicia a carón dun deportista galego nun momento importante da súa carreira como profesional. Segue Paulo Nogueira levando iniciativa. Non se arredra Simón González, que lóxicamente ten que facer o seu combate. Aí estivo ben agora Simón, metendo a patada lateral e recuando para evitar a contra de Paulo Nogueira. Está marcando perfectamente a Nogueira agora Simón González. Está obrigando a un desgaste clarísimo neste terceiro asalto a Nogueira, que está mandando moitos puños ao aire, patadas tamén fora de sitio, descolocado absolutamente fora de distancia. Gaña en confianza Simón González. Observen aí como baila arredor do portugués. Rematou o terceiro asalto. Esta xa é outra historia. Non ten absolutamente nada que ver o sucedido neste terceiro round co sucedido no segundo. Simón González parece deixar de lado todas as súas precaucións para asumir tamén certa responsabilidade no combate. E en ese momento as cousas complicáronse a este home que ven aí escoitando as instruccións do seu adestrador Freitas, o portugués Paulo Nogueira. 21 combates, 14 victorias, 4 derrotas e 3 nulos. Desas 14 victorias, Paulo Nogueira ten 11 caos, 2 menos dos que ten Simón González, que ten exactamente 13 caos de 17 victorias nun total de 18 combates. Non ten ningún nulo no seu currículum Simón González, que ademais tan só ten unha derrota e lamentablemente por lesión. Estamos xa no cuarto asalto, cuarto round. Nogueira agora ten serios problemas para poder chegar a colocar os seus golpes sobre Simón González. Que maneira de cambiar radicalmente a trayectoria do combate no momento en que Simón González decidiu
asumir tamén el iniciativa no mesmo. Dá a impresión de que González e o seu preparador Carlos Conde decatáronse de que polo camiño que ia o combate no segundo asalto non estaba nada claro a solución final e optan por tomar a iniciativa, o que provoca importantes problemas a hora de golpear de Paulo Nogueira. Métese agora no corpo a corpo Nogueira. O árbitro ten que acudir para rachalo cinch. Non se quere meter en corpo a corpo Simón González. Non o necesita. Polo contrario, ten que seguir facendo eso que está facendo, bailando lle arredor a Paulo Nogueira, que sexe el quen arrisque abrindo a garda. O portugués, a vos seguro tamén, ademais, será consciente de que a medida que vayan pasando os asaltos vai a ir perdendo en agilidade, vai a ir perdendo en punch, pero atención porque acaba de conectar agora unha extraordinaria patada a Paulo Nogueira. Tocou esa patada a Simón González cando remata o cuarto asalto. Acaba de atravesar un momento delicado case na fronteira do remate do cuarto asalto. Simón González entroulle esa patada directa ao lateral. Aí está Simón González, ten tocado tamén fundamentalmente o seu ollo esquerdo. Imos ver na repetición esa patada case sobre o sonido da badalada. Aí está, entrou clarísima sobre o costado de Simón González, fixo tambalicar, mandou nas cordas. Tremenda a potencia desa patada de Paulo Nogueira. O que decanta claramente este asalto a prol do portugués. Prácticamente todo o traballo anterior de Simón González durante ese round se viu abaixo con esa patada conectada por este home dunha evidente potencia. Lembramos, calzón negro portugués Paulo Nogueira, calzón branco ourensano galego Simón González na disputa do título mundial dos pesos semipesados de full contact. Estamos no quinto asalto. Volve a tentar Nogueira meter a Simón González nas cordas. Agora a verdade que non está boxeando Nogueira. Tenta a reviravolta Nogueira. Non sorprende a Simón González. Está buscando Nogueira desarbolar a garda de Simón González cunha patada providencial como a que deu remate o cuarto asalto. Sae medrado en moral o portugués, pero aguanta ben Simón González. Aí está a experiencia do Puxilo Ourensán para saber aguantar esas arremetidas no comezo do asalto. Enfádase agora Paulo Nogueira, que non lle gusta ese clinch. Está nas cordas de novo Simón González. Imos ver como resolve o Ourensán. Tenta de aproveitar a súa oportunidade Paulo Nogueira. Está pegando, pero esos golpes non son contundentes. Simón aguanta, sae das cordas limpiamente. Desgástase Paulo Nogueira. Atención porque meteu un excelente gancho agora Simón González. Por aí pode vir o éxito de Simón González, aproveitando a contra e o cansancio de Paulo Nogueira, que está, eso sí, deixándose a pel sobre a lona, literalmente. Que extraordinario esforzo está facendo o portugués. Toma iniciativa claramente agora Simón González. Tenta respostar
Paulo Nogueira. Remata o asalto. O público que semella divertirse con este combate que, insistimos, está cumprindo claramente as expectativas de dureza e de combatividade. Non se agardaba menos destes dous púxiles. Lembramos, están fronte a fronte o actual campeón do mundo galego Simón González e o actual campeón de Europa, o portugués Paulo Nogueira. Vemos algún dos momentos clave e non tan clave, porque viamos aí unha acción pouco regulamentaria de Paulo Nogueira, o sosterlle a perna en alto a Simón González. Non pareceu decatarse o árbitro e aí teñen como desequilibra claramente a Simón González. Nese momento tiña que intervir o referido combate, non o fixo, e colocou nunha situación non pouco complicada a Simón González. Afortunadamente conseguiu o galego resolvela con maestría. Aí está Simón González, moi enteiro. Lembramos que estamos xa no sexto asalto, sexto round. Estamos no ecuador do combate, título mundial dos medio pesados, dos semipesados de Full Contact. Ensaya de novo a reviravolta Paulo Nogueira, con problemas, como se puido observar na imaxe. Saca a súa esquerda Simón González para manter en distancia a Paulo Nogueira. Este tenta unha e outra vez colocar a Simón nas cordas. O árbitro que volve a intervir. Decreto o box entre os dous púxiles que estaban a piques de engancharse. Está Simón González agora aguantando ben na distancia a Paulo Nogueira. Este volve a mandar golpes perdidos, golpes ao aire, e prácticamente a súa gama de golpes se limita a sacar a perna dereita, patada lateral. E pouco máis. A verdade é que pouco máis. Agas desa reviravolta en plan palomitero que fai o portugués e que non lle deu de momento ningún resultado. Volve Simón a colocar en distancia o portugués a base de patada frontal. No intercambio de golpes está saindo agora reforzado Simón González. Está moi pechado en garda Simón. O portugués, polo contrario, deslavaza o seu boxeo. Está empezando a notárselle a Paulo Nogueira o cansancio. Chega o remate dos asaltos realmente tocado de fondo físico Paulo Nogueira, e esa é unha excelente noticia, unha excelente vantaxe para Simón González. Imos entrar xa na recta final do combate. Un balanzo francamente bo para Simón González. Observen a onde chegou esa patada frontal de Simón González. Dá a impresión de que foi unha patada que tocou moito a Nogueira. Aí deslavazou claramente na coordinación de mans e pés Paulo Nogueira e mandou pois a altura da rodilla ese golpe sobre Simón González totalmente descontrolado. Observen desde esta toma impresionante esa patada frontal de Simón González. Está facendo un combate realmente serio, francamente estiloso Simón González, e demostrando, me imagino eu, que con bastantes garantías os xuíces quen é o campeón. Terá que coidarse agora Simón de que puidese haber un golpe de fortuna do portugués, e mantendo esta tónica de combate, si decide na estrategia do mesmo chegar ao límite dos 12, ir puntuando pouco a pouco en cada asalto. Estamos no séptimo.
A Televisión de Galicia con Simón González en Lisboa, disputando o título mundial dos pesos semipesados de full contact. A escola ourensá de full contact representada sobre a lona do pabillón de Eurique en Lisboa por Simón González, fronte a un durísimo rival, o portugués Paulo Nogueira, calzón negro. Ha enganchado agora Paulo Nogueira entre a garda de Simón González. O referí que lle chama atención a Nogueira para que evite os golpes coa cabeza. Novamente a patada frontal de Simón González, tentando colocar a distancia entre ele e Paulo Nogueira. Pedía agora Carlos Conde clarísimamente que aproveitase ese desfase no ataque de Paulo Nogueira para meter a contra. Está tomando con moita e moi boa calma o combate Simón González. Insiste unha e outra vez, exclusivamente coa patada lateral de dereita. Magüe Sigueri de dereita, Paulo Nogueira. Acaba de haber aquí agora pequeno despiste de Simón González, que daba a impresión de estar escoitando algún tipo de instrucción desde o curruncho. Aproveitou esa pasividade de Simón González para meter a súa esquerda en crochet Nogueira, pero afortunadamente sen consecuencias para Simón González. Sen demasiada contundencia, insistimos en que estáse notando tremendamente cansado o portugués na recta final de cada asalto. Portugués que, curiosamente, a pesar de dar na báscula un kilo menos que Simón González, é un pouco máis baixo, un pouco máis chaparreto e, polo tanto, tamén con problemas, como se pode observar a hora do seu fondo físico. Aí teñen, ese é o momento, efectivamente estaba mirando para o seu curruncho Simón González, e eso sí que non se pode permitir abondar nese tipo de despiste Simón González, porque en calquera momento o portugués pode aproveitar unha situación dese tipo para colocar un golpe de fortuna que o mande a lona e que desequilibre por completo un combate que de momento controla a perfección o ourensán Simón González. Estamos no oitavo asalto. Combate previsto un total de 12. Paulo Nogueira agora fixo de todo, menos boxear. Chamada de atención e disculpas tremendamente deportivas do portugués. E agora tenta de acurralar de novo a Simón González. Unha e outra vez arremete sobre o púxilo ourensán Paulo Nogueira para metelo nas cordas. Non se atopa nada cómodo Nogueira no centro do ring. Apenas consegue chegar ao corpo de Simón González cando está nesa posición do cuadrilátero. E pola súa parte Simón González está resolvendo con dilixencia eses compromisos nas cordas. Volve a mandar golpes ao aire Paulo Nogueira. Volve a notarse cansado o portugués, que agora conectou sí unha serie de 1-2, pouco clara, atención que se vai. Vaise o chan Paulo Nogueira. Vaise o chan Paulo Nogueira. Dá a impresión que non por ningún golpe. Recibe conta de protección Paulo Nogueira. Mira para o seu curruncho. Está como agardando que os ánimos que lle chegan desde ese curruncho vai tambalicándose Paulo Nogueira. Dá a impresión de estar seriamente tocado o portugués. E atención porque este foi un asalto
importantísimo na pelexa. Probablemente en este momento haberá que estar moi atentos ao arranque do noveno asalto para ver como volve despois do descanso Paulo Nogueira. Aí o teñen índose ao chan. Dá impresión de que non tocado por ningún golpe, porque o golpe non é excesivamente claro nin contundente por parte de Simón González. Chega, pero non chega nítido, e a impresión de que cae máis ben como un balde Paulo Nogueira, froito do cansancio, froito de eso que lles estamos a contar, que semella evidente, do xustiño de forzas que chega Paulo Nogueira o último minuto de cada salto. Moitos ánimos, azos para Simón González e auga fresca para Paulo Nogueira. Imos ver, será importantísimo ver como se desenvolve o arranque deste noveno asalto. A faciana confiada de Simón González, sabe que deu un golpe case definitivo ao combate. Patada frontal, chega clara, chega nítida a cara de Paulo Nogueira, está tocado o portugués. Aguanta, sin embargo, de Coimbra. Está tocado claramente o portugués. Está clarísimamente a defensiva. Tenta a reviravolta, case non chega, coa punta da zapatilla. Golpes e máis golpes ao aire de Paulo Nogueira. Confiadísimo agora Simón González. Patada frontal para mantelo a distancia. Está sendo claro dominador do combate agora Simón González. Está moi tocado Paulo Nogueira. Resístese. Que gran faxador, que gran encaixador o portugués, este campeón de Europa, que seguramente a estas horas está pensando nos seus adentros o tan difícil que ten conseguir o cito de campeón mundial. Agora permítese a reviravolta Simón González por dúas veces. A segunda sae fora de distancia, sae descolocado, pero está confiado Simón, evidentemente. Está notando que o seu rival está moi tocado. Atención que se vai agora ás cordas Simón González. No centro do ring observen como xa Paulo Nogueira case non ten forzas para colocar a Simón nas cordas. Domina o combate Simón González, o público portugués que anima a Paulo Nogueira, tenta de darlle eses ánimos que agora mesmo lle faltan ao portugués, que se debe estar vendo derrotado. Foi clave esa caída de Paulo Nogueira no remate do anterior asalto. Da impresión, semella que non se recuperou e está, pensamos que totalmente a mercede de Simón González. Rematou o asalto, puntúa claramente Simón González neste combate estelar dunha velada que tivo a disputa do título ibérico tamén dos pesos plumas de kickboxing, o título nacional portugués dos pesos medios de kickboxing e o título portugués dos pesos lixeiros na modalidade de Muay Thai. Actividade frenética nos dous currunchos. Os ánimos de João Freitas. Imos gañar isto. Esa mensaxe directísima ao seu pupilo, intentando Freitas inyectar na moral de Paulo Nogueira un plus, un incentivo claro para superar estes asaltos finais. Estamos na recta final do combate, estamos no 10º asalto. Segue bailando sobre o ring Simón González. Volve a tentar a reviravolta. Patada frontal coa esquerda. A gama de golpes de Simón González supera clarísimamente a de Paulo Nogueira.
galego manexa case coa mesma dilixencia dereita e esquerda, tanto en mans como en pernas, non así o portugués que prácticamente en todo o combate tan só fixo sacar a patada lateral de dereita. Eso sí, traballou ben de cintura para arriba, sacou 2, 3 bons pares de 1-2. Volve a traballar clarísimamente sobre a faciana de Paulo Nogueira, agora Simón González. O combate está claramente desequilibrado, claramente desentonado a prol de Simón González. Pero esto é, señoras e señores, puxilismo, pode pasar de todo. Ninguén descarta un golpe de fortuna do portugués. Un home que leva en 14 victorias, 11 caos. Sempre resulta imprevisible, aínda que estea seriamente danado, seriamente tocado. Sabe o Simón González, non botas campazo ao bo, simplemente toma con tranquilidade o desenvolvemento dos asaltos desta recta final do combate, pero o portugués está claramente falto de combatividade. Observen unha volta máis, repite unha e outra vez a patada lateral exclusivamente de dereita, non consegue meter a Simón González nas cordas. O Ourensán fixo un combate realmente intelixente, a pesar da forteza evidente tamén do portugués, que arrancou moi combativo, tremendamente duro nas súas primeiras arremetidas e que chegou incluso a conectar unha moi apropiada patada lateral sobre a cintura de Simón González. Creo lembrar que no remate do cuarto asalto que colocou nun serio compromiso o Puxil Ourensán. Imos entrar á volta deste descanso no penúltimo round, no penúltimo asalto. Vexan aí como nesta repetición se observa claramente que xa lle faltan forzas a Paulo Nogueira para dar ese paso final que o coloque na distancia, que o coloque na situación clara de conectar golpes co seu rival. E o único que ten que facer Simón González en realidade é recuar, meter patada atrás, replegarse na súa posición, pequeno chimpo para atrás e evitar que lle chegue ningunha man de Paulo Nogueira, que en calquera caso chegarían tamén moi faltas de munición. Estamos no 11º asalto, lembramos, no penúltimo, a falta de 2, polo tanto, para que remate este título mundial. Simón González está a un paso de revalidar o seu título mundial dos semipesados na modalidade de full contact, categoría dos medio pesados, como dirían aquí os portugueses. Os ánimos para Simón González tamén da importante expedición ourensana en Lisboa. Non perde a compostura Paulo Nogueira. Que forteza do portugués. Non chega xa Nogueira, está totalmente fora de distancia e tampouco dá a impresión de que Simón González este buscando o KO. Semella preferir non arriscar excesivamente. Está nas cordas Simón González. Non paga a pena arriscar. O combate está decantado claramente a prol de Simón González. As cousas vense agora clarísimas para o Ourensán. E tan só falta evitar un posible golpe de fortuna do portugués e deixar que vayan pasando os minutos. Rematou o penúltimo asalto. Van seguir por última vez os currunchos. Os dous puxiles.
reciben, polo tanto, as últimas instruccións antes de que afronten o derradeiro asalto deste combate do título mundial dos semipesados. Toda a expedición do Gimnasio Simón Ourensá animadísima e confiada nunha victoria que non se lle debe escapar a Simón González. De maneira radicalmente distinta se pode observar como se respira no curruncho de Paulo Nogueira. Observen como chega con nitidez Simón González agora. Prácticamente todas as posicións sobre Paulo Nogueira. E o portugués, polo contrario, ten serios problemas para conseguir siquera estar en distancia. Moito máis desgastado físicamente Paulo Nogueira. Os minutos foronlle pasando clarísimamente factura ao portugués e estamos nos últimos minutos. Simón González a un paso de revalidar o seu título mundial dos pesos semipesados de full contact. O galego vai estar case con toda probabilidade, vai a seguir estando nese Hall of Fame, nese vestíbulo da fama do full contact mundial. O título da Guacu vai se quedar en Ourense. Volverá a cidade das Burgas Simón González case con toda probabilidade, vestindo o cinto de campeón mundial. Paulo Nogueira terá que agardar unha nova oportunidade. De momento manterase co seu título europeo. Da impresión de que cubre o expediente Nogueira. Ni siquiera se ve concordando, tío, que se vaise a lona. Simón González claramente. Houbo un clarísimo chumba lagato pincha carneiro de Paulo Nogueira sobre Simón González. Bateu con el contra o chan. Está intentando manterse o mellor posible Nogueira sobre a lona neste derradeiro asalto. Busca desesperada, eso sí, conectar un golpe decisivo que non chega porque observen a entereza de Simón González. Resulta pasmosa fronte a Paulo Nogueira. Señoras e señores, non por menos agardado nos últimos asaltos, debe celebrarse menos. Simón González segue sendo campeón mundial dos semipesados de full contact. Os aplausos dos ourensáns que acompañaron a Simón González nesta dificilísima papeleta a resolver en Lisboa. Simón González segue sendo campeón mundial. Simón que felicitou tamén ao seu rival, que fixo un excelente combate, pero que aproximadamente a partir do sexto round, sétimo asalto, estaba prácticamente derrotado. Señoras e señores, Simón González, polo tanto, volta a Ourense, volta a Galicia, co cinto de campeón mundial. Ímolos a deixar coas declaracións do propio Simón González, que vai falar para todo o público presente. Despedimos aquí esta transmisión desde Lisboa con mellor dos momentos, coa mellor imaxe. Simón González e o seu brazo en alto como campeón mundial dos semipesados de full contact. Deixámolos con Simón González e a súa valoración do que foi este apaixoante combate de full contact. Gracias pola súa atención, moi boas noites.
Simão, como é possível, pela quinta vez, aos 35 anos, pela quarta vez aos 35 anos, defender o título 34, é menos um, de campeão mundial? Bueno, sí, me siento bien porque evidentemente fue un combate duro y bueno, di todo lo que daba y tuve que hacer un poquito de inteligencia porque es un chaval muy fuerte, con una, ya me imaginaba el coraje que tenía este caballero. Entonces, bueno, no quiero decir nada a la afición de aquí de Lisboa, a todos que asistieron a este recinto y nada más, que sigan en esa línea, que este chaval llegará alto.